Ola, son Rosalía López Rouco e hoxe vou a desenterralo cunhas historias do pasado. Fai uns meses limos este libro, Memoria do Silencio, no club de lectura, que ia sobre como a tres irmás axudaron a xudeos a escapar. E, preguntando na casa, algunhas de nós descubrimos que temos historias similares na nosa propia familia. Para poñernos un pouco en contexto, en 1936 comeza a Guerra Civil Española, que remata en 1939 coa victoria de Francisco Franco e o comezo da ditadura que estivemos sometidos. Este mismo ano, en 1939, comeza a Segunda Guerra Mundial, que remata 6 anos máis tarde coa derrota de Hitler e súas tropas. España, mentres tanto, estaba empobrecida e destruída e, ademais, en represión pola ditadura. Entón, non participamos oficialmente. En Galicia, ao igual que España, e, ademais, un dato curioso que non moita xente sabe é que tamén houve campos de concentración aquí, pero eran máis ben polo réxime franquista. Daquela, o wolframio volveuse un mineral moi codiciado, xa que empregábase para fabricar armas. E deu a casualidade de que un día, meu bisavó, Raimundo López Couce, mentres ia de caza por Noia, topou cunha mina de wolframio. Este guardou o segredo ata que un día coñeceu na taberna dun bar ao conde Tichesky, que era un conde e enxeñeiro de minas ruso que fuxira xunto coa súa muller cara aquí. Eles fixeronse amigos e comezaron o negocio das minas xuntos. Todo ia moi ben ata que isto chegou a oídos de Franco, que mandoulles vender o wolframio aos alemáns. Estes, en contra da idea, decidiron vendelo aos ingleses, aínda que tamén tiveron que vendelo aos alemáns, xa que mandaron un oficial das SS para supervisalo todo. Meteron o dos ingleses nunha furgoneta de doble fondo e outro por riba, pero como o wolframio pesa moitísimo, a furgoneta non era capaz de subir por si só ás costas de Noia e tiveron que usar burros para axudar a subir. Ao final, todo isto rematou xa que a policía enterouse e pecharon as minas. Eses dous son dos recortes de noticias que falan máis ben sobre o conde Tichesky, pero se menciona o meu bisavó. Pero isto non é todo, xa que naquela época tamén había moita xente que fuxía e, como dixe antes, houve algúns que axudabanlles. E un deles foi o meu tío bisavó, Antonio d'Alsamón, que, aínda que emigrara para Cuba e máis tarde para Nova Jersey, onde traballou como xolleiro, decidiu volver para axudar a xente a fuxir, para axudar na mina e terminou axudando a xente a fuxir, levándoos no seu barco ata Francia. Mais ou menos esa sería a ruta que farían, pero con paradas. A este tamén o descubriron, lamentablemente, e foi a cárcere, pero con tuvo sorte e logrou sobrevivir, xa que a súa irmá, miña bisaboa, leváballe comida todos os días, aínda que non sempre lle chegaba. Isto é todo, moitas grazas.